tradición galega. Desde entón, tendremos unha comunidade diversa, na que conviven persoas de todas as idades, unidas por un solo desexo, manter vivo o patrimonio cultural, que forma parte da nosa identidade. Ao longo dos anos, consolidamos como escola, como grupo artístico e como colectivo, que cuida a súa cultura como un lugar de encontro. Hoxe, Donaire é un fogar no que se aprende, se crea e se celebra un proxecto que sigue avanzando grazas ao emprego do alumnado, do profesoral e da familia que confían en nós curso tras curso. Temos unha gran novidade, xa que temos unha enorme cantidade de grupos de baile e pandereta na nosa escola. Non só de rapadas, senón tamén de xente adulta, que o fai moi ben e ten moitas ganas de avanzar o seu traballo. Decidimos mudar un pouco a dinámica deste festival. Noutras ocasións actuaba tan só a xente miúda de Donaire e de outras asociacións convidadas, mais agora os grupos serán ao 100% de Donaire e mantemos o nome porque pensamos que este segue sendo o noso berzo, a escola que nos aprende, escolle e inclúe a todos e todas. Outra novidade da que estamos ben orgullosas é coa axuda dun compañeiro de Donaire, Iván Méndez, experto na toponimia da Coruña, rescatamos algúns dos toponimios xa esquecidos en desuso na nosa cidade para nomear aos novos grupos. Así que vayan saído e iremos explicando. Iniciamos con noso espectáculo con unos platos cortos desta mañá, o grupo Curro Dosa. Este nome está desaparecido, fai referencia a zona que dividía a ensenada en Ribeirão Mediazo. Está composto por os máis pequenos e pequenos que hoxe sairán ao patio. Para moita desta rapazada é a primeira vez que baila en público, así que os imos recibir con un fortísimo abrazo. Sí, es una persona por aquí. Así tiene rojo en la espalda. Lo del niño.
Sabar.